Bueno, pues iría, que diga iría, claro. Ben, moi bons días a todas e a todos. Espero que todas e todos teñades pasado ben estes días de Semana Santa tan anómalos e tan peculiares, pero bueno, pero ao menos desde o sábado con un tempo maravilloso que sempre é de agradecer, sobre todo en esta terra. Con relación aos temas da Xunta de Goberno, poucas cousas, simplemente salientar a prórroga do contrato de suministro de alta e media tensión e baixa tensión a través da central de compras da FEGAN. En educación, a proposta de prorrogar os comedores escolares hasta final de curso, tamén unha vivenda unifamiliar en Vista Alegre, tamén algunhas actuacións en edificios xa construídos no barrio das Fontiñas derivados dun último modificación do plan xeral que se produciu. E despois pouco máis. Como sabedes, o campo de fútbol das Cancelas xa foi recepcionado, pero se convalida unha prórroga do tempo de obras hasta o día 24 de marzo como data definitiva de finalización dos traballos, como así se produciu. Por último, hai un tema que vou mencionar que é complicado e difícil de entender, que é a situación do local entre plantas Sito na República do Salvador 12 I. Como é sabido, este é un procedimento judicial que ven de moi lonxe, desde hai aproximadamente uns 15 anos, e que o tribunal decideu autorizar que o banco saque a subasta este inmueble. Ben, este inmueble era un inmueble que tiña de cesión ao Concello, polo tanto, que non era hipotecable, pero foi hipotecado. Por tanto, desde o Concello houve recursos sucesivos contra esa hipoteca que teóricamente estaría cuberta a través de un aval bancario, pero o aval bancario era dun importe inferior ao custo da hipoteca. A última sentencia que temos sigue autorizando a subasta, pero obriga a facer constar dentro das condicións da subasta que esa hipoteca se corresponde con un ben que en realidade é do Concello de Santiago e, polo tanto, é inembargable. Bueno, nós imos a estudiar que medidas se poden adoptar con relación a este último punto, pero dá a impresión que desde o punto de vista xurídico non nos quedan moito máis recursos posibles. Se logo hai algunha pregunta, intentarei contestala dentro da natural complexidade que ten este caso, que é un caso que ven desde hai máis de 20 anos e que é efectivamente dunha extraordinaria complexidade. En relación a outros temas, simplemente decir que os datos que temos do coronavirus en Santiago, do COVID, en principio indican unha certa estabilización, incluso aparentemente unha baixa, pero vamos a ver se este tema é puramente coyuntural e haberá que estar atentos durante os 10 próximos días a ver cal é o resultado da Semana Santa. En principio, lóxicamente, temos que valorar positivamente que o número de casos deixara de crecer e, ademais, que se producira esa estabilización a baixa. Pero teño que facer constar que desconozo se o número de probas PCR se mantuvo nos mesmos niveles dos días anteriores. Por lo tanto, poidera ser que sea esa baixada, digamos, unha mera apariencia, resultado ou consecuencia de que o mellor se fixeron menos probas que nos días anteriores á Semana Santa. En calquer caso, non é mala señal e sería moito peor que se producira un incremento notable. Aparentemente non, e feito o dato que temos de onte, se son capaz
de sacarlo de aquí. Vamos a ver. O dato que temos de onte indica o número de casos totales 67, un pouco menores que os 74 que tiñamos no 2 de abril, e a incidencia acumulada a 14 días en 60, tamén menor que a que tiñamos o día anterior, 68, ou 2 días antes, que era 73 casos por cada 100.000 habitantes. Por tanto, en principio, os datos serían bons, pero eu diría de que os tomemos cunha gran cautela e permanezamos á espera e, polo tanto, non tampouco cometamos ningún error. As condicións de seguridade debense seguir mantendo exactamente igual. E, por outra parte, hoxe se produce a volta dos que estaban de vacacións e tampouco sabemos exactamente que consecuencias terá eso. Non sei se hai alguna pregunta sobre algún tema. Pregunta Ramón Dondacero que valoración fai respecto á Semana Santa en canto a ocupación hoteleira e as visitas de xente ás cidades. Home, moi escasa. Desde logo nada que ver co que nos esperábamos un ano santo. Nada que ver. Dito isto, pois, bueno, as rúas da ciudad estuveron animadas. Eu creo que houve unha certa recuperación da hostelería. Non temos datos aínda de hotéis, de nivel de ocupación de hotéis, pero dado o peche perimetral, lógicamente entendo que os resultados serían moi modestos e moi pouco que ver co que se podía esperar nunha Semana Santa de un ano santo que tradicionalmente é o inicio da temporada alta. Ainda así, as rúas de Santiago estuveron moi concurridas, un ambiente moi animado, coa axuda tamén do bo tempo, claro. Quería que entras a explicar esas obras en edificios de Fontiñas por cambios no planeamento. Bueno, vamos, así me deslío das gafas. Vamos a ver. Esos cambios no planeamento fan referencia basicamente á aprobación dos baixos cubertas, que permite en determinados casos a utilización como vivendas en lugar de como trasteiros. Con todo, para ampliar estes datos, eu prefiero que fale coa concelleira Mercedes Rosón. Estos son os 2 primeiros edificios que se acollen a esa posibilidade e que se lles otorga a licencia. Tamén pregunta Rosa, a prórroga dos comedores será só ata fin de curso ou estarían pensando en que vaya máis alén? Mitad e mitad. En principio entendo que é só hasta final de curso, pero non podemos descartar en absoluto que se prorrogue durante o ano que ven. É evidente que non é posible convocar ahora mismo un novo concurso de comedores en un escenario tan complexo como o actual. Ese contrato, como saben, se convocou por un ano, prorrogable por outro ano, por lo tanto, preveo como hipótesis máis probable que teñamos que facer uso total ou parcial de esa prórroga. Entre outras cuestións, porque as condicións dos comedores ao longo deste curso non están sendo normales, ni moito menos, e, por lo tanto, eso dificulta enormemente o que se poida visualizar cal sería a demanda en unhas condicións de normalidade. Cal é a demanda ahora mesmo? Un dos problemas importantes que hai en Santiago é que hai unha enorme diferencia entre o número de inscritos e o número de usuarios reales, que ese é un dos temas que é necesario clarificar en un novo concurso. É dicir, non é posible, se temos 1.500 inscritos, montar un servicio para 1.500 e logo que veñan 900 a comer, porque entón hai un desfase tremendo. Nós temos que poder calcular unha cifra razonable de personas que acuden aos comedores.
e de usuarios habituales dos comedores. Non é posible decir, hoxe son 80, mañán son 20, porque claro, o personal, incluso a comida, hai que preparala para 80. E se só veñen 20, que facemos co sobrante? E quen paga o sobrante, claro. Por lo tanto, unha das cousas que necesitamos é ter unha certa estabilidade e unha certa previsión razonable de cal é o número real de usuarios dos comedores. Ramón, de facer pregunta, pola hora en Conxo comezou esta semana a nivel informativo e se a semana que ven estaría xa operativa por completo. Prefiro que lle pregunte ao concelleiro de transportes e de tráfico, pero supoño que se iso que se anunciou, iso que pasará. De cantos comedores estamos falando? O Concello xestiona, se mal non me equivoco, 13. Perdón, non. 1, 2, 3, 4. Penso que o Concello xestiona 11 comedores. Pero iso confirmo ahora mismo. Porque hai comedores que son xestionados pola AMPA, 2, hai un que é xestionado pola Xunta, 3, e hai un cuarto que é unha situación un poquinho máis complexa. Entón, vou a confirmar para non equivocarme, pero entendo que son 11 os que nos quedan. Eso este ano foi como consecuencia do COVID, foi, digamos, un auténtico disparate, porque obligou a novos dotacións de personal, a funcionamento moi diferente do habitual, a espacios distintos, e ademais, desde o punto de vista da demanda, se produce un efecto, haber moitos pais en ERTE e non haber actividades extraescolares polas tardes na maior parte dos centros. Isto, digamos, provocou un cambio drástico sobre a demanda real de comedores. Por lo tanto, sempre houve un nivel de diferencia moi apreciable en Santiago, pero que este ano se multiplicou. Foi moito maior que os anos habituales. Como consecuencia de todo este conglomerado de factores, por lo tanto, sería razonable esperar a que se normalice mínimamente a situación e, por tanto, para poder convocar un concurso en unhas condicións dunha certa normalidade. O sea, que hubo menos demanda, está dicindo, pero non... A nivel práctico, menos. É dicir, a nivel de inscritos a mesma, pero a nivel práctico había menos xente que viña a comer ou non haber actividades polas tardes e o quedarse moitas veces os pais na casa, pois porque estaban en ERTE, pois un dos pais, pois lógicamente cambiaron moito a situación de demanda. Pregunta Rosa, en que situación deixa o Concello en canto ao exercicio da súa titularidade e usos a sentenza sobre o edificio da antiga sindical? É unha boa pregunta. De feito, espero ter unha reunión cos servicios xurídicos de intervención esta mañán non creo, espero que ao longo de mañán, para poder intentar clarificar cales son os próximos pasos a dar por parte do Concello. Lógicamente, imos a defender hasta o límite das nosas posibilidades a posesión dese inmoble. Eu queria preguntar por sancións do fin de semana, non sei se tens algún dato, se non os ten... Non teño os datos, pero iso vos pasa Gonzalo Muiños, ou ofertas en pisos, non un número excesivo, porque os estudantes estaban fora e iso, lógicamente, ocasiona unha certa reducción con relación ao fin de semana anterior. Houve tamén algunhas denuncias de establecimentos por incumplimento básicamente de horarios e desde logo houve denuncias a personas
que non facían uso da máscara ou por estar fora do horario. Os datos concretos vos los pode facilitar Gonzalo Muñoz, eu os mirei, pero como non estaban agrupados, sino que estaban por cada día, agora mesmo me resulta, de memoria non me lembro da cifra exacta, porque penses en conta que este fin de semana foron mércores, xoves, venres, sábado e domingo, foron 5 días. Foi un fin de semana moi longo. En calquer caso, polo menos a todo ao de agora, a hostelería non foi a que maior número de sancións... Non, que va, que va. Son temas bastante puntuales. E é unha proporción moi reducida con relación ao número de establecimentos de hostelería. Probablemente non chegue ao 1% dos establecimentos denunciados e sancionados. E constancias de xente de fora de Galicia tiveron? Poucas noticias, porque, como ustedes saben, Galicia está pechada perimetralmente. Por lo tanto, eso limita o número de personas que poideron vir de fora. Por eso decía eu antes que se observou un moi bon ambiente na hostelería, pero desconozo, porque non teño ainda os datos, en que proporción se trasladou eso aos hotéis. Nove comedores son, Nove. Algo máis? Bueno, pois se non hai nada máis, moitas grazas. Grazas a todos e moi bo día.